A fenda digital é un dos problemas que máis afecta a xente maior. Esta problemática queda patente nun dos sectores que máis se está digitalizando, como é a banca. Os peches das sucursais supoñían moitas complicacións para os que descoñecen o uso das novas tecnoloxías. Para loitar contra esta fenda digital, a banca e o Concello de Meaño colaboraron coa realización dun curso para ensinar a veciñanza a utilizar un caixeiro e a banca virtual. Bueno, pues sobre todo facilitar a toda la gente, pues más de la tercera edad, facilitar el acceso a las nuevas tecnologías y todos esos un poquito miedos, ¿no? Un poquito dudas que pueda haber, pues disiparlas. Eso es lo principal, el objetivo es ese. O curso consistiu nunha clase teórica e a continuación as probas prácticas nun caixeiro automático. Entonces muchas veces simplemente es un miedo a la máquina. Entonces lo que vamos a hacer es la formación aquí, primero, que es ir a enseñarle todo, cómo funciona, y después lo mejor es usarla. Entonces ir al cajero automático y allí hacer pruebas de las principales usabilidades que tiene el cajero. Dende Meaño destacan a importancia deste aprendizaxe para que a xente maior non quede excluída. A ver, inicialmente queixábanse porque queren atención presencial. Cada vez a nova tecnoloxía está en todos os campos e na banca non é menos. E agora o que temos que facer é adaptarnos a novas tecnoloxías. Si ou si temos que adaptarnos. Entón, bueno, ofrecer a posibilidade de facer a parte práctica para que se vayan adaptando. E é unha demanda dos veciños. Os participantes agradeceron a información recibida e non se esqueceron das comisións. Porque eu quero informarme de como hai que funcionar. E máis a ver se conseguimos que non nos cobren tanto de comisión que nos están cobrando. Eu estou pagando por 35 euros cada 6 meses. E máis 1,80 de mantenimiento. Por unha cuenta que pouco máis ten. Os participantes tamén recibiron un manual coas temáticas explicadas na clase teórica para que poidan resolver as súas dúbidas por eles mesmos unha vez rematado o curso.